A vida dos automóviles increméntase, polo que os talleres contan cun alto volume de traballo. Os elevados prezos dos coches novos leva a xente a aguantar máis os seus vehículos antes de cambialos. A duración media dun vehículo en España é de 14 anos, aínda que é posible que algúns cheguen aos 20 anos de vida útil. Para iso é preciso que non se lle faga un uso intensivo e tamén o coidado. Por iso os talleres contan na actualidade cun elevado volume de traballo. Os datos están aí. O parque móvil cada vez está sendo máis vello en vez de ser máis novo. É dicir, porque a dificultade que falamos antes, a dificultade de acceder ao coche novo, polo elevado precio, pois a xente está aguantando máis do coche, o coche necesita máis visitas ao taller e entonces o traballo do taller está se incrementando. Polo que non é desatinado ver vehículos de máis de 20 anos circulando hoxe en día polas estradas. Feito, a estadística ten a tráfico que moitas transferencias que se fan de transaccións de coches son coches con moitos anos. Polo que o mercado de segunda man tamén está a ter un alto volume de compradores. Xente para pasar o momento, pois o coche é necesario e ten que botar man, se non pode acceder ao novo, ten que botar man do mercado secundario. Aínda que polo momento onde máis se pode apreciar un incremento do volume de traballo é nos talleres. Hoxe en día o taller é a fonte principal de ingresos que podemos ter. Non é como hai anos que as ventas formaban unha parte moi importante do presuposto. As ventas de novos vehículos freáronse lixeiramente nos últimos tempos, pero aumentou o movemento nos talleres.